Comentábamos antes que a vertente pedagóxica inspira moito a carreira de Begoña. Non sei se docente vocacional ou non, xornalista vocacional, si seguro. Efectivamente. O sea, eso, penso que o magisterio foi a opción posible nos medios nos que tiñamos familiares. Pensade que daquela para estudiar xornalismo había que irse a Madrid. O sea, non é só que non houbera en Vigo, é que o sitio máis próximo onde se podía estudiar xornalismo era Madrid. Entón, era algo que ela que o que quería era tamén rematar pronto e comezar coa vida activa pronto. Non se plantexou facer unha carreira superior, cando antes, efectivamente, xa non eran tampouco todo grados, eran os grados medios e os grados superiores. Entón, pensou en unos estudos medios para rematar en 3 anos e que non foran un perxuicio económico grave, que non supuxeran un perxuicio económico grave na familia. Entón, estudiou magisterio pois porque estaba aí ao lado e algo había que facer e tal. Sin tempo siquera a descubrir se aí podía haber podía enganchar vocacionalmente con eso, porque non tivo nin tempo siquera. Ese verán que rematou os estudios cando empeza a facer ese curso en Radio Noroeste e aí é onde cae absolutamente rendida, non? O sea, eu creo que isto que conta María Xosé, esa actividade frenética, ese, se xa falábamos antes dese rexurdir de onde sae esa forza do activismo aquí no instituto, con todo o que pasa nesos anos en Vigo, que imaginade, non? Non sei, pois non o podedes lembrar, pero a reconversión naval, a fábrica de Álvarez, o peche de Álvarez, é que foi un momento en Vigo moi potente, o sea, de actualidade e de loita sindical e obreira nas rúas continua. Entón, como di María Xosé, pois igual tiñas que estar nunha mani en non sei onde e ao mesmo tempo estaban, non sei, explotando cosas ou cortando tráfico en outro sitio e aí ela atopou un sitio magnífico onde efectivamente toda a súa preocupación, todo o seu o que ela tiña na cabeza perfectamente feito estaba na vida, o sea, estaba aí en directo, non? E el podía estar ali, recollelo, transmitilo, contalo, claro, o sea, como non ia a namorar. De todos os xeitos, eu sempre creo que o que estudas deixa como un pouso aí, non? Ainda que non sexa a túa vocación clarísimamente, non? Porque eu, por exemplo, estudiei filoloxía e acabei na música, pero o amor á palabra está tamén na música. E no caso de Bego sempre vexo na súa obra unha vocación pedagóxica tamén e didáctica. Entón está aí bueno, en Morgana en Esmelle é moi claro, e en Ciencia tamén, pero en Morgana en particular. Entón sempre hai algo que queda aí como un pouso, non? E que está presente tamén na súa maneira de comunicar, seguramente, non? Pero a mí gustame moito tamén que se vexa nos libros esa vocación didáctica. Eu vexo moi clara tamén, tanto nos libros como no pouco que puiden escoitar dela, de Andando a Terra. Vamos, é unha comunicadora que quen lle dera a moitos profesores, eu incluída, saber comunicar e saber chegar e transmitir desa forma. E ela, ademais, vamos contar unha anécdota que é moi divertida, creo. A min contou má Ceci García, estaba naquel momento no posto que ela deixara en Radio Popular para pasar a Radio Galega. Entón eran Sefi, Amanda e Begoña, eran as 3 patas dos bancos que montaban os follóns nas roldas de prensa. Houve unha folga de bombeiros de Vigo. E entón, nas instalacións que teñen saindo cara a Redondela, subiran para unha escaleira desta de bombeiros e se colocaran nunha parte alta os bombeiros alá arriba, coa súa reivindicación, e os xornalistas abaixo. 1 hora, 2 horas, desesperada Begoña, dixo, eu subo. Claro, imagino perfectamente. Eu subo, e vai Sefi, pois eu vou contigo. E vai a Begoña subindo, e cando no momento dado mira para baixo e dice, teño vertixe. Claro, pero aí quedou. Entón,
Os bombeiros que estaban arriba desencadenáronse, baixaron para salvala e lles puxo magnetofón. E coas declaracións, despois subiron os demais periodistas que estaban abaixo, subiron todos como gracias a Begoña, que deron esa información. Os bombeiros conseguiron a súa primeira páxina. Eles conseguiron a súa crónica. A ver, esa era Begoña. Retomando o tema da pedagogía, claro, é que facer pedagogía, igual ti como docente podelo decir mellor, é facerse entender. Unha cousa é divulgación desde o xornalismo, que contar, intentar explicar, pero eu creo que a pedagogía vai máis alo de eso e é facerse entender. Eu creo que igual esa pegada do sindicalismo, da loita sindical, que o que busca o sindicalismo é facerse entender, puido inspirar eso. E conseguir que o que ti consegues que se entenda, ademais interese e prenda, efectivamente. Sí, ainda máis complicado que facerse entender. É conseguir contalo de tal forma que resulte de interese, resulte útil, resulte agradable para outra persoa, de tal forma que, sí, que prenda.